O Liceo Marítimo de Ribeira colleu o domingo a entrega de trofeos dos concursos de tute, manilla, escoba e dominó. Enmarcado no Suño da Cultura e as Artes de Ribeira, o Liceo Marítimo de Ribeira, en colaboración co Concello, realizou un campeonato de diversos xogos de mesa, escoba, manilla, tute e dominó, no que participaron 150 persoas. O domingo realizouse a entrega de trofeos. En dominó os campións foron José Ramón Lama e Carlos Vizcaya. En escoba, o primeiro premio foi para Francisco Gude e Luís Blanco. Na modalidade de tute, os gañadores foron Francisco Pérez e Serafín Baña, repetindo a vitoria lograda o ano pasado. O segundo premio levaron o Juan Portal e Juan Pérez. En manilla, o primeiro premio foi para José Manuel Rey e Tomás Álvarez. Os trofeos entregados ás parellas que lograron o primeiro e segundo posto en cada xogo foron doados por varias casas comerciais. No acto de entrega de trofeos participou a concelleira de Cultura, Herminia Pouso. O campeonato rematou cun viño español, no que participaron alrededor de 200 persoas.